Non, a ver. Daí estaba casado que saiu xa no noticias, non se acordás? Nas noticias. Que se vende na radio? Pois mira, resulta que vivo o monstro. Así que malo será que non teñamos pistas. Que máis nos vale dar los tres. Mirade, levamos toda a noite e ainda non temos nada. Boas noites, señor. Perdonos que veñamos tan tarde, pero que queríamos facerle unhas poucas preguntas. A mí? Ela, por qué? Porque vostede viu o monstro. Ai, sí, o monstro. Non me faledes del, que collo medo. Espere. Eso serán unhas preguntinhas. E logo pois xa deixamos facer o que teñamos. Bueno, se só van ser unhas pouquiñas preguntiñas e depois deixadesme facer as miñas cousas, entón sí. Bueno, pois entón, díganos. Como era o monstro? Era grande, era pequeno, tiña pelo? Ai, que si era grande, era moi grande. Era grande. Viu para onde foi? Si, para non velo, foi por alá. Chicos, mirade. Son do monstro. Sí, mira, hai máis Carolina. Creo que foi Carolina o monstro. Sí, máis. Chicos, se tedes medo, podedes volver a casa. De verdade. Non fai falta que me lo digas dos veces, nada. Eu vou explicar ali, Si, é que pasa, normal que escapamos, porque xa sabes como lle gustan a nosos amigos montar trampas para monstros. Bos días. Ah! Si non nos asustado. Ti non nos asustes. Non, ti non, é un monstro. O monstro, non me faledes de él. Todo estou moi triste. Ti tamén lle tiñas medo. Medo non, pero todos din que foi el que se levou a miña compañeira María. Coñecías a María? Por suposto. Ela máis el traballábamos na tenda de costura. E agora viña comigo ao meu almacén. A verdade, a nós non nos gusta moito a moda, pero seguro que grande sabe a tua tenda. Ora, poderíamos chamar. Vilma, Fred, vide por aquí. Xa chamaste? Non. Esas rapazas son as vosas amigas. Iso creo. Sí, mira, aí ven Fred. Hola, chicos. Anda, se son Xavi e Scooby. Si, estamos aquí falando coa costureira. E vos, atopaste son. Pois a verdade é que non. Nosotros atopamos a unha compañeira de María. Ben certo, éramos ben amigas, pero iso non importa moito agora. Como que non me importa? O mellor vostedes saben de foi María cando desapareceu. Eu non sei nada da liña. Como que non sabe nada? A ver, rapaz, iso non é fugado no meu almacén. Non me gusta. Xa cheguei, Carmen. E quitas as túas ceras. Esa non se sabe que non estou perdido. Vostede é o monstro. Que eres todo este barullo? Menos mal que chegou o policía. Podes saber que todo este escándalo? Chamaron os veciños porque había moito balbodo. E resulta que matou por unha muller desaparecida que trata de escapar. Bueno, deixadme que vos explique. Ela é Carmen, a modista de veciños. Hai 10 anos o seu taller era o mellor de toda a vila. Pero agora non vende tanto e o negocio está lle parado. Como non tiña cartas para pôr a publicidade nos xornais, na televisión, en calquera medio, pois pensou nun plan para conseguir esa publicidade gratis. Chamou a María, que é a súa compañeira, e dixille que se mostrarían e que dirían que foi un monstro. E así terían publicidade, porque seguro que todo o mundo querería ter chaquetas de pelo como o monstro. E elas farían esas chaquetas e faríanse ricas. Vaya, parece que ao final vos non sodes tan malos detectives. E bolas dúas... xa dirá o xuiz. Non nos haberían collido non sei por este rapaz impertido. Este rapaz sempre que está na escola fan de ser rapaz. Amigos, creo que xa tivemos a moción da foto. Sí. Aparte, estánse acabando as túas galletas. Só quero facervos unha pregunta. Só unha. Gustou? Sí.
Agora, xa que estamos falando de Scooby-Doo, queredes escoitar alguna outra historia dele? Sí. Bueno, pues xa hai que facer máis fácil, pero con comodidade. Ante todas as utilidades, vamos a comer aquí unos patas. Bueno, esta era unha noite, tronaba moito, así moi tenebrosa. A lei de pandilla, tamén coñecida como Misterios S.A. Bueno, vámonos sentar máis altos e así impón máis. A lei de pandilla, que tamén se chamaba Misterios S.A., formada por os protagonistas, claramente o Scooby, o Shaggy, a Vilma, a Daphne e, como non, o Fred. Iban na súa furgoneta. E niso, apinchouse unha roda. E o Freddy, que con a súa furgoneta mata, cabreouse todo e dixo: ai, a miña furgonetiña pequena, pero que lle pasou? E dicía a Vilma, que era a máis razonable do grupo: a ver, chavales, que pode que este solo pinchada, que se non regla nada, ponse o que se lle pon para arreglar as rodas, e xa está. Mira, allí hai unha casa, podemos lle preguntar. Entón, acércanse á casa, que máis que unha casa parecía ali a casa do conde Drácula, pero bueno, pa cousa válenos igual. Petaron e aí un jorobado, todo horrendo, ca cara demacrada, abrilles a porta lentamente. E dice: e vos quen sodes? Somos os chavales de Misterios S.A. Poderíanos axudar? É que se nos pinchou unha roda. Bueno, habrá que ver. Alá pasan adentro. O Shaggy e o Scooby xa estaban tremendo. Estas Scooby galletas xa estaban vacías, pero vacías. Xa estaban enrugando cos dedos. Tantas que comer. Bueno, vamos a ver, decía o jorobado. Esto vai tener que levar un rato, porque aquí non temos teléfonos e non podemos chamar ao mecánico. Hasta o día siguiente que pasa a tormenta e podamos ir buscar a unha estación radiofónica a ver se ali teñen. Entón, bueno, pasaron ali a noite e repartíronse as habitacións dos castillos. Para darle para Vilma, que bueno, tenían que compartir as habitacións, porque era un castillo, pero un castillo de merda, como se dice. Había poucas. A Daphne e a Vilma tocou a máis bonita. Que suertudas. O Fred estaba bastante ben. A ver, non era un spa, pero bueno. E ao Shaggy e o Scooby, unha merda, unha pocilga. Estaba cheo de cucarachas. Parecía o calabozo, xa por dicir. Scooby, pero como vamos dormir aquí? Dicía o Shaggy, todo tremendo, todo medorento. E eu sin as miñas Scooby galletas que se me acabaron. Tranquilo, Shaggy, xa buscaremos máis, seguro que Daphne ten máis, dicía Scooby. Bueno, a cosa que se arreglaron para dormir ali, non sei como. E no medio da noite, chamaron a porta. E o Shaggy: que é eso, Scooby? Que chama? Pero que pode ser? Non será o demo de jorobado que nos volve a molestar? Non sei, Shaggy, vai tú. Vai tú. Eso, Scooby. Bueno, o Scooby era un pouco máis valiente. Dentro do caguetas que eran os dous, o Scooby tiña máis corazón co Shaggy, sinceramente. Non sei se dicirlo. Pero bueno, ali foi o Scooby, abriu a porta. Pero non era o jorobado, sabes o que se encontraron? Que era un fantasma. Aí, ca súa saba blanca. E cos seus ollos así oscuros. De aquel momento, o Scooby botouse correndo ao colo do Shaggy, que estaba tamén, sinceramente, estaba aí xa facendo todo. Ambos non sabían que facer, por non tiñan salidas, e o fantasma cada vez estaba máis preto a susurraba: que facedes no meu castelo? Pero neso, algo pasou, e é que se rompeu a lámpara da habitación e caeulle enriba ao fantasma. E misteriosamente, cando van quitar a lámpara, o fantasma xa non estaba de abaixo. Donde estará o señor este? Dicía o Shaggy. Por non sei, Shaggy, vamos chamar a Fred. Ben, Fred e as demás chicas, pero rapaz, porque, sinceramente,
As rapazas xa o sabían, pero querían meterlle susto ao Scooby. Elas xa sabían que iba a vir o fantasma. E aquí resulta que elas eran o fantasma, home. Estaban ali escondidas para asustar aos amigos. Dice, sí, claro, dice a mesma. Sí, home, sí, hai que quitarnos o medo que tedes. E dice Shaggy, e como foi que desapareceu o monstro? Porque hai unha trampilla aquí no suelo, debaixo da lámpara. Anda, mira tú, dice o Shaggy. E o Fred dicía, pero que pasou? Eu ainda non me aclaro, que pasou? Pero había fantasma ou non había fantasma? E a miña roda, vadesme arreglar ou que? Ao final, o mayordomo, que xa estaba farto deles, dixo, anda, tirade pa aí, largades. E así acabou a historia, dormindo entre chuvia. Bueno, chicos,